Moi boas tardes e benvidos a un novo concerto da Banda de Música Municipal da Bolada, o terceiro dos concertos da programación desta temporada, o Sentir da Música. Nesta programación intentamos que en cada concerto transmitir algúns dos sentimentos que pode chegar a producir a música. Neste caso, neste concerto da Feria de Abril, buscamos transmitir alegría, festividade, tradición, cultura e, como ben saben xa, tradición, cultura andaluza, máis concretamente da Feria de Abril. Todo o concerto queremos que sexa un pouco sorpresa. Vamos a ter varias sorpresas, varias colaboracións. En primeiro lugar, poderán ver a actuar con nós a fantástica Coral Polifónica da Bolada. Tamén actuará Máis que Danza e tamén actuará unha das mellores voces, por non decir a mellor, que temos na banda, a nosa compañeira Lucía Agra. E como quero que sexa sorpresa cada unha das cousas que van pasando no escenario, nesta ocasión non vamos a falar sobre o programa, ni vamos a decir que pezas vamos a tocar para que vayan descubrindo ustedes, porque ademais van a ser todas moi coñecidas. Só lle vou a falar sobre a primeira, un paso doble que se titula Andrés Contrabandista, de Óscar Navarro. Esperamos que lles guste, esperamos que disfruten e que fagamos chegarlles un pouco ese sentimento de tradición e festeiro da Feria de Abril. Moitas gracias.